días, Emilio. Cuando quieres empezamos con la rueda de prensa de Kevin Presa. Los saludos, Kevin, bo día. Bo día. Bueno, levade 7 puntos sobre 9, 3 porterías a 0 consecutivas. O equipo medra. Sí, creo que o equipo atópase nunha liña ascendente. Notase nos resultados o fin de semana, pero bueno, durante o día a día vese nos adestramentos que a xente vai collendo confianza, que vai asimilando moito mellor os conceptos do estilo do míster, logo pois os resultados acompañan e bueno, oxalá sigamos, como dixen, nesta liña. Ademais, Kevin, empregando diferentes estilos, non? Non é o mesmo partido que precisaxedes en Govela, un duelo físico, moi de fútbol de contacto, xogo directo, que o partido que xogades normalmente a Cotío non é xocar, non? Sí, eu creo que o equipo ten que saber adaptarse a diferentes situacións. Como ben dís, non é o mesmo plantexar un partido no campo do Arenas que plantexar un partido aquí no Anxo Carro. Creo que, sobre todo nestes dous partidos, o equipo amosou que pode adaptarse a diferentes situacións, que tanto pode ser un equipo dominador co balón, como tamén pode defenderse, plantexar outro tipo de xogo quizá un pouco máis directo, non? Pero bueno, iso dalle riqueza ao xogo do equipo e, bueno, sobre todo nos estamos moi ledos de que pois os resultados acompañen, de que cada vez as cousas saian mellor, bueno, oxalá sigamos así. Tamén dominades, tamén adestrades, canto máis variables, canto máis modelos, canto máis estilos diferentes, o equipo será máis rico, non? Teréis máis recursos para combatir o rival. Totalmente, iso creo que ao final dalle moito mérito tanto aos xogadores como corpo técnico, non? Coñecemos o míster, sabemos que ten unha idea moi clara de xogo, de ter balón, de asociarse moito, pero bueno, creo que tamén amosa iso, riqueza, intelixencia, de que hai momentos no que non podemos xogar como el quere, a ese estilo de xogo, que hai que adaptarse. Nos últimos partidos estáse vendo que o equipo pois sabe facelo perfectamente, que sobre todo pois que nos está dando resultados. A nivel individual, Kevin, tamén increscendo como equipo, non? Que resumen faz os teus 8 partidos, participaxedes en todos en estes 2 meses de Liga. Pois eu creo que na liña do equipo, non? Creo que estamos todos indo de menos a máis, creo que cada vez vese unha mellor imaxe de cada un de nós, e iso reflexase no equipo en xeral, non? Ao final, pois, cando todos subimos o nivel, cando o equipo funciona, pois é máis doado quizá que destaque alguén nun momento concreto, non? Entonces, bueno, xa te digo, eu atópome moi ben, cada día atópome mellor, pero bueno, todos sabemos que ainda podemos dar un paso máis, queremos dalo, queremos seguir crecendo, bueno, con estes resultados positivos, pois tamén todo é máis doado. Bueno, xogaxedes como interior, tamén como medio centro, onde te atopas máis a gusto ao longo da túa carreira, onde xogaxes máis partidos, en que posición? Bueno, quizá teño xogado máis aí como de 6-8, quizá o maior tempo da miña carreira he xogado con 2 mediocentros, non sendo un pivote só ou como interior, como levo facendo os últimos anos. Pero bueno, trato de adaptarme a calquer situación, creo que é unha fortaleza que teño de poder adaptarme, e sobre todo aquí o que conta é aportar o equipo, non? Dende onde toque, na posición que toques, de titular, saindo do banquillo. Aquí o importante é cada un sumar o seu grao de area e axudar a que o equipo pois consiga os seus obxectivos. Bueno, seguinte etapa, Unionistas, Reina Sofía, en Salamanca, o vindeiro fin de semana, Kevin, trocaron de adestrador xa, con Mario Simón, parece que reaccionaron cando menos gañaron 3 partidos sobre 5, que coñeces do equipo Chá? Bueno, sabemos que vai ser un equipo moi difícil de batir, sobre todo no seu campo.
leva moita xente todos os fines de semana, apretan moito, e logo sabemos que é un equipo aguerrido, un equipo que apreta ben, que vai aos duelos, que, bueno, vai nos por as cousas difíciles, pero nós temos que ir ali a plantexar o noso partido, a explotar nosas fortalezas, e estou convencido de que se o equipo está ao nivel que se espera del, podremos vir para Lugo con os 3 puntos. Bueno, con Mario Simón, diferentes estructuras, defensa de 3 centrais de saída, o 4-2-3-1, xoga en directo, tamén a veces xoga combinado. O técnico di que o que lles queda por saber é cando teñen que aplicar cada unha. En suma, vades ter un rival dun xeito rico, non? A nivel táctico, con diferentes variables. Sí, e iso pois nos vai exixir, non? Pero é o que vimos facendo nos últimos encontros, non? Sabendo que cada equipo ten a súa forma de xogar e o seu plantexamento, pois nós, sen perder o noso estilo, intentamos pois diminuir esas fortalezas que teña o rival e saber onde nos podemos facer dano. Os equipos que teñen diferentes rexistros que poden adaptarse a diferentes situacións, pois é máis difícil, pono máis complicado para nós, pero bueno, xa che dixen, eu creo que se o equipo segue nesta liña, está ao nivel que se espera del, imos facer un moi bo partido o fin de semana. Despois da tua etapa triunfal en León, con ascenso incluído a fútbol profesional, voltas a Galicia. Que tal te atopas deste regreso? Bueno, é estar en casa, non? Ao final é voltar a terriña, aínda que por sorte tampouco estaba moi lonxe os últimos anos, non? Pero, bueno, eu atópome moi ben, moi feliz, estou como na miña casa, aínda que, bueno, en León tamén é certo que podería considerala unha segunda casa xa tamén, pero aquí en Lugo atópome moi cómodo, moi feliz e sobre todo con moitas ganas de conseguir cousas bonitas aquí. Perfecto, muchas gracias.